Chamo me Jorge Lavandera e Vilares. A continuación vou vos falar dun libro titulado SOS, é escrito no ano 1990 de Pepe Calvalludi. Pepe Calvalludi naceu o 15 de agosto de 1956 en Elvín, a Estrada. Estudou filosofía clásica na Universidade de Santiago de Compostela. É profesor de latín no Instituto de Educación Secundaria Xoseneira Vilas de Pedillo Oleiros. É un escritor galego de literatura infantil e juvenil e gañou o premio Barco de Vapor de Literatura en Galego no ano 1990 pola súa obra O Deus Desaparecido. Nesta novela falamos que un día embarcou un barco na Costa da Morte, en concreto nun lugar coñecido como Fin do Mundo, Fisterra. Ese barco traía unha importante carga de bidóns moi tóxicos e que todos os seus mariñeros apareceron mortos, excepto o seu capitán que abandonou o barco a súa sorte. A xente do lugar estaba moi asustada, xa que no barco producíase grandes estoupidos e formouse unha gran nube tóxica no lugar. Logo de varios días rescataron os bidóns e a xente volveu. Mentras Eva e Rafa, os nosos protagonistas da novela, deciden fuxir xuntos xa que os seus pais non querían que tiveran unha relación. Eles agoncháronse na mina de San Martiño de Duío, coñecida como nome a Furna de Buxerana. A miña personaxe favorita é Rafa, xa que me identificou moito con él, sobre todo porque lle gusta moito os animais e axudar a todo o mundo, o que pase. A min encantoume esta novela, porque según ia avanzando nela, cada vez ia me enganchando máis a ela. O momento que máis me gustou foi cando seu avó lle dixo o segredo. O final gustoume así, só cambiaría o da morte de Rafa e a súa linguaxe nalgún momento. Resultoume algo de entender.